Bos días, gracias a todos por vir a estas jornadas sobre a Barta Pose. Antes de nada, pois, agradecer o traballo, a labor de Tania, que foi a que organizou todo isto. A mí só me toca como alcalde pois estar aquí diante de vos e dar boa benvida e presentadas. A verdade é que este foco sí que pinto que estar aquí dá un calor que cuidado, temos que empezar a mirar a tecnoloxía LED, porque isto non é LED, verdad? Non é LED. Bueno, si dá calorciño tamén. Bueno, a verdade é que estaba pensando tamén, que decir, que vou a decir, cando hai aquí tantos expertos en la Barta Pose, entón pouco podo aportar eu sobre a figura de la Barta Pose. Pero estaba pensando que ás veces, cando se fala e se di o dito de que a historia coa cada un no seu lugar, pois, en este caso, creo que non. Creo que la Barta foi unha figura pois un pouco olvidada, foi unha figura moi importante, e, sin embargo, a historia non lle dou o mérito, ou non lle dou a posición que el acadou no seu tempo, non? E creo que é o que estamos facendo agora, o que intentamos facer, coa axuda de todos vós, de moita xente, é o que intentamos facer dentro do Concello, non? Intentar poñer a figura de la Barta Pose no seu contexto histórico e a importancia que tivo nese momento, non? Eu sorprendome moito cando temos jornadas as diferentes que fomos facendo, as que facemos agora, da figura de la Barta Pose, das súas facetas, das facetas que tiña, si que o coñecía como poeta, pero das facetas que tiña como xornalista, como pioneiro en moitas facetas, e como unha persoa moi importante dentro do mundo cultural da súa época. Entón, pois, intentamos facer un pouco de xustiza ao autor e, ademais, conseguir tamén que a Real Academia Galega faga tamén xustiza no papel que a lle corresponde, que é adicarlle un Día das Letras Galegas, que, bueno, que creo que xa vai sendo un día non, as Letras Galegas, que xa vai sendo o momento de adicarlle, non? E nada máis, darvos a benvida outra vez a todos, a concelleiros tamén, que están aquí, e nada, que de aquí salga un pouco máis de coñecemento sobre a figura de la Barta e xa digo que entre todos consigamos poñer no seu sitio a esta figura que está un pouco esquecida. Nada máis, e moitas gracias. Bueno, teñemos que deixar que sigue chovendo e a verdade é que tivemos aí un probleminha. Vale, a chovir. Seguro que o Severro tamén me escoitades, pero... Vale. O 30 de xuño de 1925, na publicación Centro Gallego, órgano de la colectividad gallega en el Uruguay, alguien escribía así: por azares de la fortuna, baja la Barta al sepulcro lejos de la tierra en que nació, lejos de esta tierra gallega a la que supo cantar con amor y galanura, y que como ninguna otra habría recibido con cariño su último aliento. O 14 de xuño de 1925, no Boletín Oficial de la Sociedad Fomento de Porriño y su distrito, las letras gallegas pierden con su muerte uno de sus mejores cultivadores y el idioma regional uno de sus más entrañables amigos. O 16 de novembro de 1928 en El Progreso, Galicia sigue en descubierto con el bate, festivo a veces y a veces amargo, y que siempre, en una u otra modalidad, como humorista y como sentimental, merece algo más, mucho más que ese desdén aparente con que hoy le trata. Salvador Lorenzano en La Noche escribía: en todos los pueblos hay puesto honroso para segundas figuras, menos en este país nuestro, tan propenso a crueles olvidos. Una mirada al anteayer de nuestras letras no cuesta tanto, y aún puede ser grato como curiosidad que, al mismo tiempo, haga justicia. La Barta dejó tras sí una obra y un perfil, una obra que está en sus libros, pero también en la revista y el periódico. Un perfil que tiene relieve en su actitud festiva, de jugoso humor, vinculado a lo más entrañable de nuestro temperamento. Para falar do contexto histórico da época de Enrique la Barta Pose, está con nos José María Lema Suárez, catedrático de Xeografía e Historia.
Ben, bons días. Gracias á organización por convidarme e a Tania por preparar todo este material que tan ben preparado está, moi digno. Bueno, advirto que 20 minutos para o tema que me toca, o contexto histórico da época de Labarta. Desde logo 20 minutos é prácticamente imposible, non? Isto daría para unha hora. Vou tratar de aquilatar ao máximo, o que non dea tempo, que vai vou dividindo as partes. Por unha parte, pois, en sentido xeral, toda esta época, desde 1863 a súa morte, pois foron varios reinados, empezou con Isabel II e rematou con Afonso XIII. A segunda parte tiña pensado centrada máis na historia local, de Baio e de Zas, tamén as primeiros coches, primeiras publicacións, etc. Pero non sei se dá tempo. Por lo tanto, empezamos pola primeira parte. O mundo na segunda mitad do século XIX estaba así, máis ou menos, máis ben Europa. Gran Bretaña era a primeira potencia mundial, con un gran imperio que se estendía por todo o mundo, África e Asia. Mirade que a península de Indostán era todo o imperio británico, a época vitoriana, a reina Victoria, que reinou durante 60 anos, só foi superada por a recente falecida Isabel II, que votou 70. Xa pensaban que non iba a superar a reina Victoria. Francia era a segunda potencia mundial, tamén con moito imperio, sobre todo por África. Había uns anos, estaba naquelo da unificación de Italia, que Italia pois é un país novo. En 1870 unificouse en contra do que pensaba o Papa, que non foi un dos máis se negou, porque estaba nos Estados Pontificios. A Alemanha tamén se unificou naquela época, a base da guerra e tamén da diplomacia con aquel canceller Bismarck. E os Estados Unidos tiñan unha guerra de secesión que estivo a punto de dividir o país entre o norte e o sur. Ainda non tiñan o salvaxe oeste, despois tenían o salvaxe oeste, foron matar indios aí a partir de que se unificaron, empezaron a matar indios polo ferrocarril, etc. E así. Ese sería un mapa de 1867, un pouco despois de nacer, moi distinto a hoxe. Prusia non existía Alemania, era Prusia. Italia ainda non estaba unificada. Aí pasemos por alto. Europa, nesta época, pois en 1870 a guerra franco-prusiana, que vai ter moita influencia despois do século XX, porque vai provocar tamén a larga a Primeira Guerra Mundial. Esa paz armada, dous sistemas de alianzas, a triple alianza onde estaban Gran Bretaña, Francia e o Imperio Ruso, e a triple entente que era o Imperio Alemán, e eran imperios, Imperio Alemán, Imperio Austrohúngaro e Italia, onde que Italia despois cambiou de bando. Ben, a Revolución Rusa prodúcese na Primeira Guerra Mundial, ven un período de entreguerras que a larga vai provocar a Segunda Guerra Mundial. Entonces, eso sería un mapa aí a principio en 1914, é dicir, estaba Labarta en plena actividade. Imos centrarnos xa directamente na política española, que é o que nos importa. Pois Labarta viviu todos. Naceu con Isabel II, viviu a súa xuventude con o sexenio democrático e con Alfonso XII, e morreu sendo rei Alfonso XIII. Imos xa ao concreto, primeiros anos de Enrique Labarta. Vou saltarse ao primeiro apartado porque apenas o tocou. Isabel II pasa por ser unha raíña constitucional, pero moi metediza na política, é dicir, non respetaba o que é a monarquía constitucional. O rei reina pero non goberna, non se mete no que deciden o goberno, non, pero ela sempre, a súa camarilla sempre se metía polo medio a favor dos moderados. Moderados son equivalentes aos conservadores.
Por lo tanto, pois, cansan moitísimo. E de por encima, pois, tive moitos escándalos sexuais, que me pasa todos os borbóns. Imos centrar na segunda década moderada, que é cando nace Labarta, que gobernaba o general O'Donnell. O'Donnell ten unha rúa en Madrid, bueno, todos os generais estes teñen rúas en Madrid. O'Donnell era un descendente de irlandeses xa do século XVI que desembarcaron na Coruña. Ben, O'Donnell en principio era un general liberal progresista, pero despois pasou a ser conservador. Por lo tanto, apartou a Espartero do poder e xuntouse con Narváez, que era dos conservadores, e ben, tivo tamén os seus problemas e tratou de simular estes problemas que tivo con guerras de prestixio no exterior. Por exemplo, interviu en México, interviu tamén, mandou, que ten estado en todas partes, o almirante Méndez Núñez de Vigo, a bombardear el Callao en Perú e Valparaíso en Chile por unhas ofensas que dis que eses países que foron as colonias españolas e fixeron a España, como vedes, eran guerras de honor, e principalmente interviu no norte de África. No norte de África, que sempre vai ser un problema para España, ese norte de África, en principio con éxito, porque conseguiron ganar batallas, tanto o general Prim como O'Donnell, que foron recibidos en triunfo en España. Estamos tamén nunha época de imperialismo. Aqueles países europeos que non tiñan imperios non eran nada. España perdeu as colonias europeas e estaba tratando despois de perder Cuba e Filipinas, estaba tratando de telas no norte de África. Bueno, Isabel II, como digo, xa estaba cansados todos dela, do seu intervencionismo en todo, por lo tanto, poñose de acordo uns e outros e fan a caer, dan un pronunciamento, un golpe de Estado dirixido polo general Prim Serrano, o almirante Topete, mandan ao exilio. Ela xa estaba en San Sebastián, daquela os reis non iban a Mallorca, iban a onde había fresquiño, neste caso San Sebastián, durante o verán. Por lo tanto, exílase en Francia e produce a chamada Revolución de Setembro, a gloriosa, a setembrina, que é o sexenio democrático. Eses 6 anos son, podemos decir, que foron os únicos democráticos en todo o século XIX español. E incluso podemos decir que hasta a Segunda República Española foron os máis democráticos. 6 anos, onde había moitas esperanzas. Ansia de verdadeira liberdade, unha democracia pura, que houbese sufragio universal, é dicir, que votasen todos, con independencia da súa riqueza. Naturalmente o sufragio era masculino, femenino ainda non se contemplaba. Liberdade de prensa, abolición de impostos abusivos, consumos moi importantes, aparecen tamén na obra de Labarta. O consumos era gravar os produtos básicos, como era a comida. Incluso gravaba moito, fastidiaba moito o mundo rural, porque cobraba por produtos que máis ben eran da cidade e tamén os pagaban do rural. Hasta che cobraban por matar un porco que tiñas que pagar un porco na casa que tiñas que pagar unha parte. Impresión do sistema de quintas, os quintas, eso vai tardar en suprimirse. As quintas iban máis ben os pobres, porque os ricos podían pagar a outro que fose no seu lugar, ou podían pagar unha cantidade e librarse das quintas, pero das quintas daquela ibas a guerra. Ibas a guerra porque xa os cubanos se rebelaban ou no norte de África. Eu creo que Labarta me parece que non foi ao servicio militar. Eu penso que seu pai o librou de quintas pagando seguramente, non? Os revolucionarios desta época, bueno, unha revolución burguesa, promoven a Constitución de 1869, que foi a máis democrática do século XIX, onde se separaba, por exemplo, a Igrexa do Estado, que hasta aquela, pois, a religión obligatoria tiña que ser a Igrexa, pero non podo estenderme. Bueno, pero empezan os que votaron fora a Isabel II, Borbón, a discrepancias. Si collen unha república ou elixen un rei.
Ao final triunfa o pensamento de Prim, de seguir ca monarquía, pero que fose constitucional, verdadeiramente constitucional, que se sometese a unha constitución e que non intervise. Daquela a monarquía que máis se cumpría eso era italiana, recén inaugurada con Vittorio Emanuele II en Italia, que sí, se someteu a Constitución en 1870, entón elexiron o fillo, Amadeo da Saboia, era da casa de Saboia, e ven pa aquí, pero con tan mala sorte de que asesinan na calle do Turco en Madrid a Prim, o general Prim, que ainda se hizo o Museo de Exército desde esa carroza onde asesinaron a Prim. Por lo tanto, o seu valedor non está, e xa entra con mal pego. Vai ter moitos problemas Amadeo da Saboia, por unha parte, el nunca entrou moito a entender o español, e incluso lle costaba entender o español. Mira que diferencia hai entre español e italiano, e dicía, eu non capisco niente, e tampouco entendían español se eles, que se rían del chamando de Don Macarroni e todo demais. Por lo tanto, houve disparidade de caracteres e acabou, nese caso foi digno, acabou abdicando para ele e para os seus fillos. E, por lo tanto, aparece a oportunidade dos republicanos, que estaban emerxentes naquela época. Os republicanos, por lo tanto, non había un candidato, proclama a Primeira República, que, como vedes, non durou moito, porque tamén había disparidade de criterios entre federalistas e unionistas ou centralistas. Os presidentes, en pouco máis dun ano, foron Estanislao Figueras, Francisco Pío Margal, Nicolás Salmerón e Emilio Castelán. O Pío Margal, federalista, quería dividir, como vedes, 17 estados federados, máis ou menos son as autonomías de hoxe en día. Os republicanos galegos eran maioritariamente federalistas, sobre todo os coruñeses. Aí tendes nomes como Pérez Costales, Federico Tapia, que teñen rúas na Coruña. A Coruña sempre foi unha cidade progresista, liberal, progresista e republicana, moi progresista hasta que chegou Paco Vázquez, por lo tanto sempre tivo incluso alcaldes republicanos na Restauración. Sempre foi unha das principales cidades liberais de España, xa desde o principio do século XIX. Bueno, ao final, pois, acaba Nicolás Salmerón dimitiu por non querer firmar penas de morte, outro exemplo de dignidade. Emilio Castelar foi o último presidente centralista, declarou o federalismo fora da lei e acabouse a república, sobre todo cando entra un general, o general Pavía, que foi o cabalo, nas Cortes a finais de 1873. Recordouse eso cando foi o 23F, cando entrou outro animal, non a cabalo, pero tamén entrou nas Cortes dunha maneira bastante violenta en 1981. Recordouse que era unha cousa parecida ao cabalo de Pavía. Como curiosidade para Galicia, a primeira liña de ferrocarril que se fai en Galicia é con estes republicanos. O pouco tempo que tiveron, pois trouxeron a primeira liña de ferrocarril, que foi de Santiago a Carril, Vila García, gracias ao alcalde republicano de Santiago. Outra curiosidade, que en xullo de 1873 houve unha rebelión en Baíñas e Vimianzo contra os consumos de 400 labregos que acaban mortos, 12 mortos pola Guardia Civil. Non era contra a República, era contra os consumos, contra as promesas incumplidas. O reinado de Alfonso XII. O reinado de Alfonso XII empeza con un pronunciamento militar de Martínez Campos, un general, donde propón o fillo de Isabel II, Alfonso. E como non había tamén outra opción, pois aceptase. Entramos na época da restauración borbónica e monárquica. Na figura de Alfonso XII é o sistema de cánones del Castillo, o sistema canovista, unha monarquía constitucional, unha forma de Estado de goberno, dos partidos dinásticos, o liberal e o conservador, copia do sistema bipartidista británico, entón, que son os conservadores e Whigs con liberales. Despois en Gran Bretaña nacería tamén o laborismo, o Labour Party, que son o equivalente ao socialismo. E o que fan
entre os dous partidos é unha alternancia fraudulenta, o terrorismo de partidos, a quenda de partidos, donde amigablemente se van tornando en poder. Así impiden que entren outras ideoloxías emerxentes, como daquela que nace o PSOE en 1879, por aí, e tamén os sindicatos, e tamén a política, os anarquistas que non teñen partido, pois teñen moito protagonismo na época, é un Estado centralista. Dous períodos da restauración, primeiro os reinados de Alfonso XII e de María, da súa muller, viuda, María Cristina de Habsburgo, e depois xa Alfonso XIII, no período seguinte. Como era o sistema da restauración, desde a Cánovas e a Praxe de Mateo Sagasta, un dos partidos conservador e outro liberal. Promove unha constitución conservadora e confesional, hai catolicismo de Estado, volvemos ao catolicismo de Estado, unhas cortes bicamerais, hai Senado, dereitos e liberdades moi restrictivos e ambiguos, e o que domina é unha oligarquía, é dicir, mandan os ricos, a burguesía, a nobreza xa estaba en declive, e caciquismo, eleccións fraudulentas, parcelase todo en feudos, como homes clave tío partido, un sistema organizativo que arrincaba aos concelleiros municipais, secretario, alcalde, deputado principal, e no cumio, sin que se metese en política, o cacique que movía os fíos. Movía os fíos e ti sabías que para que che fixese o arranxase o campanario da igrexa ou fiese unha estrada ou así, tienes que falar co cacique. Bueno, seguramente algúns diredes que moitas cousas non cambiaron. Bueno, cada partido judicial votaba sempre o mesmo candidato do partido. Cando lle tocaba a quen do outro, pois ese partido abstíñase e os votos iban para outro. Era unha farsa electoral, e sobre todo na zona rural producíase de todo, ameazas, compra de votos, resurrección de mortos, bucheirazos, sustitución masiva de votos, etc. A poderosa trinidade dos concellos, o alcalde, o secretario, o recaudador de impostos. O alcalde, que era designado polo gobernador civil, ten amplísimas facultades legislativas, medio para favorecer os amigos e ir contra os enemigos, bueno, aí vedes, non? Podía controlar as listas electorais, era o presidente, e o secretario, o brazo executor, designaba o lugar das mesas, ás veces na casa propia, como aí o amigo do Aristo, nas actas municipais de Zas, comprobou moitas veces, eso temoslo publicado na segunda parte de Zas polo miúdo, como na propia casa do alcalde, pois hai un lugar electoral. O secretario era a persona máis poderosa depois do alcalde, era a súa man dereita, o seu asesor persoal, e como vedes aí, pois temos abundante material que revisou un caso único aquí o meu compañeiro Evaristo aquí presente, pois as actas municipais de Zas hasta casi a actualidade, non? E hai cousas moi interesantes. Bueno, ahora paso a Labarta. Labarta en 1887 publica esta poesía que desde logo é algo, unha especie de metáfora do que pasa nun concello. Ele estaba en Baio naquele momento, recén licenciado, e di, tendo os bardos en lugar, o que hai que estar a velas vir, pois cando uns van subir, toque os outros baixar. Eu, xa sabes, son prudente e non me gosta arriscarme, pouco tempo e de arrimarme ao soliño máis quente. Mais entre mentras non medro, co que uns e outros me dan, se vou con Xan, pao de Pedro. Se vou con Pedro, pao de Xan. Iso o que facían, ir o que mandaba, máis ou menos, non? Procurar disimular. O propio Labarta vai ter máis remedio que apoiarse nun diputado, neste caso Alfredo Vicente, do Partido Liberal, para conseguir un emprego. Pero o Castelao, en Rianxo, tamén tuvo que recorrer a un diputado, neste caso conservador, para conseguir un emprego. O sea que era usual, non tiñas máis remedio que acudir ao cacique. Bueno, os alcaldes de Zas tendros no libro, imos pasar tipo de relación esta última apartada,
e por relación de la Barta cos alcaldes de Zas, a carta desde a súa aldea, 1887, época de Cesario Astrai, que era de Baio, Francisco Espasandín, ou Montero Barreiro, que ainda non era alcalde, pero era secretario, procedía a carreira, e tiña moito poder. De feito, despois se votou como alcalde máis de 20 anos. Montero Barreiro, Manuel Montero Barreiro, e sucediu no seu fillo que votou 40 anos e o seu neto tamén. Bueno, a Romaría da Barca, o alcalde de Zas en Muxía aparece na mesma cama con outros galafates. Parece, desde logo, nesa época, 1903, o alcalde era Manuel Montero Barreiro, sei que non se debía levar moi ben con ele. Ben, bueno, de que partido sería o alcalde? Manuel Montero Barreiro, non é doado sabelo, pero por un dato que aparece aí, das actas precisamente, onde se di que o Marqués de Figueroa fixera o favor de que, segundo o alcalde, de pagar as indemnizacións do tramo de Santa Comba a Baio, que se estaba facendo a estrada que remata a Ponte do Lodoso, a Ponte do Lodoso en 1898, a nova Ponte do Lodoso. Por lo tanto, Marqués de Figueroa era do Partido Conservador, por lo tanto está claro que se lle debía o favor ao Partido Conservador. Grandes familias en Galicia, dúas do Partido Conservador, o Bugallal e os González de Sada, e dúas Partido Liberal, o Montero Ríos, ben coñecido, que trouxe a Facultade de Medicina para Santiago, e Gasset, e tamén chegou a ser ministro de Gracia e Justicia en Madrid. Unha anécdota tamén a construcción da Ponte Lodoso, a nova Ponte Lodoso, porque esta existía do século XVIII, outra ponte. O párroco de Bamiro, Nicolás Parada, quería suprimir a feira de Baio, unha demostración de que estaba en Bamiro, en Miroca, onde estivo sempre, porque se celebraba en domingo. Escribe o arcebispo de Santiago para denunciar o capataz das obras da ponte, o andaluz chamado Salvador de la Torre, que o chamaba un libre pensador, porque obrigaba os obreiros a traballar domingos e festivos. Pero para este cura, o goberno daqui que estaba na época, o liberal do señor Sagasta, era un goberno en su maioría de afiliados a la reprobada secta masónica, xa de que os masóns eran os malos, non? Ben, pois esta era a opinión do cura de Bamiro, que, en cambio, o cura de Baio, nesa época, bueno, a feira de domingo non suprimiu, nese caso, sigue ainda Vicente, a pesar de que interviu o arcebispo, Felico es. Bueno, a alternancia dos partidos monásticos, cando son os conservadores, restrinxen a liberdade, só vota o 4,5% da poboación, mirade que democracia, e onde se agasta un pouco máis abertos, por algo se chaman liberais. Permiten a lei de imprenta, actividades republicanas e outras forzas opositoras, e ben, tamén aumentan a situación política, porque xa digo que son emerxentes partidos de ideoloxía socialista, do socialismo da época, tamén os anarquistas da época. Había unha rama pacífica, basándose na educación dos rapaces, e outra violenta, eran os terroristas da época. De feito, un anarquista matou a Cánovas nun balneario en 1897. E aparece outro problema, a guerra de Cuba, que supuxo a derrota militar española polos cubanos e polos Estados Unidos. Isto crea un gran caos no país, unha gran crise tamén psicolóxica, polo tanto, e a perda dos restos do imperio, reacciona unha xeración de escritores do 98 que queren recuperar o país, pero en base a Castilla, que o demais non servía, tomaban enemigos os partidos daqueles nacionalistas. Bueno, isto non se pode, non sei canto me queda. Bueno, a ver se resumimos. Os novos líderes pois non teñen a talla de Cánovas e de Sagasta, siguen sucedéndose no poder,
E a táctica era cando un partido no poder tiña problemas, pois pasaba a gobernar outro. Entón había un acordo tácito onde o partido no poder decía aos seus electores que non fosen votar. Entón votaban en masa os outros, para que houvese sempre unha maioría absoluta. Era o bipartidismo perfecto, pero con eso impedían que outros partidos entrasen. O PSOE naquela época tiña só a Pablo Iglesias, un diputado, moitos anos, durante moitos anos. Por lo tanto, os partidos regionalistas e nacionalistas non tiñan nada, únicamente en Cataluña e no País Vasco. Bueno, cada vez intervén máis o exército, que ao ser derrotado en Cuba, pois, por encima enfádase coa poboación, cos gobernos. Cando foi o exército, o que amenazou que se non se iba a enfrentarse aos Estados Unidos, pensaban que iban darle un baño aos Estados Unidos, pois que facía un golpe de Estado, por a culpa deles. Depois chegaron con esos barcos de madeira, os Estados Unidos a tiñan acarrozados, con 2 zambombazos botaron toda a flota española a pique. Pois iso... Bueno, intervencionismo do exército, manteuse a fraude electoral, hai atentados anarquistas non só contra Cánovas, senón estes outros, que centran a autoritarismo e derrotas militares de Cuba e Filipinas e despois no norte de África. España tamén quería presumir de imperio e tivo este protectorado do norte de África que causou moitos problemas, causou moitos problemas e vai dar lugar tamén á guerra civil, ainda pensedes que non, porque había militares africanistas e militares non africanistas, é dicir, os non africanistas decían que había que subir polo escalafón e tamén polos méritos de estudio. Pero os africanistas vían moi rápido subir porque con estas algarabas que tiñan norte de África, que en realidad eran as cabilas, eran tribus de bereberes, pois tiñan moitos méritos militares e ascendían rapidamente. Así se explica que un tal Francisco Franco aos 33 anos xa era xeneral. Pero por qué? Guerras do século XX? Non, guerras do século XIX. Por lo tanto, os africanistas quixeron manter o norte de África e o norte de África causou moitos problemas. Bueno, e con esta... nos anos 20, pois entra en crise o réxime de restauración, porque a xente tamén xa estaba cansado destas eleccións fraudulentas que non remataban máis, ou gañaban uns ou gañaban outros, non había oportunidade a ninguén. Entón, en 1920, que é a época onde aparecen as dictaduras militares en toda Europa, por ese período de entreguerras que se pechou mal coa paz de Versalles, que rematou a Primeira Guerra Mundial, onde tamén humillouse a Alemania, e aparecen os fascismos. O fascismo en Italia en 1922, e a marcha sobre Roma de Benito Mussolini, que por certo tiña un nome español, en italiano sería Benedetto, pero tiña un nome español porque seu pai era admirador de Benito Juárez, aquel revolucionario mexicano, e puseño un nome español. Hoxe en día en Italia hai máis de 50 italianos que teñen o nome de Benito. Pois conseguiu que o rei Vítor Manuel II pois lle dese o mando. Entón, en imitación del, o general Primo de Rivera tamén dou un golpe de Estado e o rei Afonso XIII aceptou, hasta disto, aquí tienen a mi Mussolini. Bueno, as causas de sempre, inestabilidade política, violencia social. En Barcelona, ahora que en Barcelona había o pistolerismo, onde os sindicatos estaban armados, pero tamén estaban os empresarios que pagaban a pistoleiros para que matasen a líderes sindicais. Había o chamado pistolerismo. O auxe do catalanismo, pero algo foi en Barcelona, que tamén se tiña medo o catalanismo como un movimento secesionista. E as críticas ao exército de África acababa de sufrir tamén unha derrota moi grande, a derrota anual. O dictador preséntase como regenerador, un cirurxán de ferro que proclamaba o Joaquín Costa, que é un teórico despois do 98,
pero el interpreta que sería unha persona que desde arriba modificase todas esas cousas en orde. Bueno, ele interprétase como cirurxán de ferro, o Salvador. A ditadura, pois estaban tan cansada a xente do turnismo, a falsa democracia, que foi aceptada incluso pela UGT, sindicatos como a UGT, pensando que iba a acabar con todo eso, con o sistema de restauración. Pero depois, unha ditadura é unha ditadura. Non foi tan terrible como a de Franco, pero primeiro houve un directorio militar, e depois un directorio civil, onde se fai xa un non partido, chama de Unión Patriótica, que era o único partido admitido, pero, como despois pasará con Franco, será que non era un partido, era a Unión Patriótica, tiñen que militar todos aí. Bueno, ao final, pois, o dictador acaba fracasando, ao final, e dimite en 1929, e dá fin a monarquía. Bueno, creo que xa non teño máis tempo aquí, empezaría xa o concreto o que sería relativo a Zas e a Baio. O Zas sería elegido en 1836 como capital do concello porque era a parroquia máis céntrica, que Baio non tiña moitos habitantes, tiña 300 habitantes, tiña máis lamas incluso que Baio. Por lo tanto, Baio tamén non pensemos que era un núcleo xa importante. Non era unha parroquia máis. Zas tiña menos habitantes, pero, como vedes, o sitio máis equidistante entre Baio e Brandeville, pois era Zas. Desde logo tamén non sei como fixeron sobre o mapa pois unir cousas tan distantes como un fuso, unha pedrafita, un menguir, o concello de Zas, onde na vida se viron un de Baio con un de Brandeville hasta os tempos actuais. Bueno, aquí tiña unha especie de... hai menos habitantes que tiña Baio. O importante que tiña de atractivo era a feira, e despois as comunicacións. En 1852 faise a ponte actual, bueno, a actual agora está remodelada. Aí nace La Barta. Esta era a casa tamén nos Caballos da Botica, onde nace un veciño ilustre, Martínez Pos, que foi mestre de capela da Catedral de Tui, músico, casa do escultor, tamén houve un escultor aquí. Bueno, La Barta na súa mocidade, pois aí tendes a Alfredo Vicente, que foi que nos recomendou, pero tamén era amigo de Alfredo Brañas, que era o representante do regionalismo conservador en Galicia, que foi o que foi profesor de Alfredo Brañas de Carballo. Ben, o agrarismo, hai que ter en conta tamén o agrarismo da época, onde os labregos tamén se rebelan contra o caciquismo e contra os foros, a redención dos foros. Na poesía de La Barta non hai mellor vida que o labrego, seguramente está refletido. Está o regionalismo galego, onde está a Murguía, e Cataluña tamén hai unha vertente catalanista conservadora, en Plan de Arriba, e outra progresista Almiral. Bueno, morre Gulos na Habana, os primeiros coches, aí tendes os que iban a Santiago a Coruña. Joaquín Álvarez Labarta, que era sobrinho de Labarta, tuvo o primeiro coche particular. Un castelao novo, pois asistiu a homenaxe que en 1917 se lle rende a Labarta en Barcelona. Un dos irmáns Romero Lema militaba nas Irmandades da Fala, Barcelona en 1920, o ferrocarril 3C que nunca se fixo. E, bueno, pois, eso sí, en 1927, Carrealdao digo que Baio é a parroquia máis poblada e onde vende de Zas. Con isto sería un digo case sería o Baio aproximado, pero os anos 40, e así rematamos. Gracias.